Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a Galicia Opina. De nuevo, Pachi Vázquez ha conseguido ganar tiempo y seguirá siendo el secretario general del PSDG, al menos hasta el 7 de septiembre. Es la fecha pactada para elegir, casi un año después del varapalo electoral de las últimas autonómicas, al nuevo secretario general de los socialistas gallegos. Por el momento, solo hay un candidato, el presidente de la Diputación de Lugo, José Ramón Gómez Besteiro, y aunque nadie descarta que el propio Pachi Vázquez pueda volver a presentarse, ahora todas las miradas se dirigen hacia el dirigente de los socialistas coruñeses, que hoy nos acompaña en Galicia Opina en este plató. Señor Francisco Camaño, muy buenas noches, bienvenido. Noches. Muchas gracias. Muchas gracias por hacer un hueco en su agenda y venir hasta aquí. Muchas gracias. Como siempre me acompañan 4 profesionales del mundo de la comunicación y el periodismo. Está en primer lugar nuestra colaboradora habitual, la periodista María Méndez. ¿Cómo estás, María? Buenas noches. Estupendamente, buenas noches, Carlos. Encantada. Al otro lado, al otro extremo de la mesa, el delegado del periódico ABC para Galicia, Pablo Alcalá. ¿Qué tal, Pablo? Muy buenas noches, muy bien. Bienvenido una vez más. Gracias. A su lado, nuestra colaboradora, delegada de la agencia EFE en Galicia, Ana Martínez. ¿Cómo estás, Ana? Hola, perfectamente. Gracias. Qué bien. Y finalmente, periodista, consultor, colaborador de Galicia Opina, Virgilio Costas. ¿Cómo estás, Virgilio? Muy bien, gracias. Muy buenas noches. Señor Camaño, usted siempre ha dejado muy claro que no se iba a presentar a una candidatura a la Secretaría General si no había primarias. Si el 21 de julio ese comité federal que debe decidir si la propuesta de Galicia es aceptada o no, autoriza esas primarias, ¿usted presentaría su candidatura? El día 21 de xullo, o 21 de xullo, se aproba, primeiro teré unha enorme satisfacción. O meu partido terá primarias e, polo tanto, quen sea o dirixente do Partido Socialista e o Partido Socialista de Galicia, a partir desa data, sexa home ou sexa muller, será que a autoridade que só dá o feito de que é elexido directamente pola militancia. Pareceme moi importante. A partir de aí, as reglas de xogo son completamente distintas. Xa non se pode medrar na política a cambio de conspirar. E, polo tanto, as reglas de xogo son completamente distintas. Haberá que falar con todas as agrupacións, haberá que ver se somos quens de construir un proxecto certo para Galicia, con unha equipa de persoas, non é unha cuestión xa de individualidades. E se todo iso se dá e se produce, cousa que a min me encantará, eu estaré primeiro a escoitar e a ver que propostas hai e cales axustan máis a miña forma de entender un proxecto político para Galiza que conecte dende a esquerda cos cidadáns galegos. Para eso entiendo que se necesita tiempo. Este tiempo que hay, este margen que se ha abierto a mayores, porque en principio el compromiso era para julio, ¿le beneficia de alguna manera para realizar ese trabajo? Eu penso que beneficia a todo o partido, non só a ningunha persona, beneficia aos que xa se proclamaron como candidatos, os dous compañeiros, o alcalde da illa e Xosé Ramón Besteiro, que o teñen feito, porque teñen máis tempo e, polo tanto, suman o que xa estiveron facendo, un tempo engadido, pero eu penso que, sobre todo, o que lle dá tempo é a propia organización para asimilar que estamos nun plantexamento completamente distinto, ou deberíamos estar nun plantexamento completamente distinto dentro do que lle queremos ofrecer á ciudadanía galega. E se merece a pena todo este esforzo, todo este lío que di moitas persoas, este lío dos socialistas, é porque algúns pensamos que é imprescindible cambiar o Partido Socialista para cambiar Galicia. É imprescindible cambiar o instrumento para facer política para cambiar a realidade galega. É imprescindible cambiar o instrumento para facer política en España, que son os partidos para cambiar a realidade española. De todas maneras, volviendo al tema de los tiempos, ¿no? No es baladí, y parece que no es baladí para algunos otros dirigentes, incluso de su propia agrupación. Esta mañana yo escuchaba a Mar Barcón que decía que la gente, que la población no está para esperar al PSOE, que no hay tiempo, ¿no? Que no se puede, que hay que espabilar, decía textualmente. Bueno, despois de escoitar o venres ao presidente do goberno pedindo paciencia a media España, especialmente a 6 millóns e pico de parados, non creo que por 60 días se nos vaxe a alarmar a situación. Bueno, eso é o que nos decía Pachi López, sí, ¿no? Penso que hai que facer a reflexión no conxunto da situación na que estamos. Que é importante para España? É importante para os cidadáns de España contar cuns partidos políticos pensados para o século XXI? Partidos políticos que sexan transparentes, participativos, que sexan quen? De asumir os retos con sinceridade que ten esta sociedade, ou preferimos ter organizacións opacas, con dobles contabilidades, con unha forma e un xeito de traballar que é máis do século XIX que do século XXI. Pois eu creo que para cambiar, insisto,
A realidade deste país, para estar á altura do que nos demandan os cidadáns, os partidos temos que facer o esforzo, e non é nada fácil, de desvestir as nosas propias organizacións e reprefiguralas de xeito tal que asuman eses novos retos que a cidadanía demanda. ¿El Partido Socialista de Galicia está en condiciones en este momento de asumir ese reto? Eu penso que o Partido Socialista está poñendo os cementos, os apoios necesarios para poder sair adiante e ofrecer un proxecto creíble á sociedade galega. E ese é o grande reto que ten daqui hasta o 7 de setembro, donde comenzará unha nova etapa. E seremos responsables moitos militantes socialistas de que sexa un proceso participativo, transparente, plural, e debemos de esforzarnos neso. Se conseguimos eso, non só será bo para Galicia e para os socialistas galegos, será bo tamén para o socialismo español. ¿Y qué pasa si ese 21 de julio el Comité Federal no avala esta propuesta? É unha hipótesis que sinceramente non me plantexo. Acabo de chegar de Madrid, estuve falando con compañeros de diversas federacións socialistas, con algúns secretarios xerais que estarán, polo tanto, presentes no Comité Federal, e eu creo que o paso que se ten dado é un paso sólido e serio. Outra cousa é que se teña que facer, como xa tiñamos pensado algúns, como unha suerte de experiencia piloto, de proba non vinculante, basada tamén nun compromiso ético de quenes participen, porque pode non dar tempo para ter sacado os estatutos, esa prueba, ese piloto no vinculante, ¿usted lo aceptaría? Sí, por suposto. Eu fixen o mesmo como secretario provincial na provincia da Coruña para elixir os coordinadores comarcales, realmente as primeiras primarias que se celebran no Partido Socialista nos últimos 130 anos a nivel superior ao das agrupacións, porque moitas agrupacións xa elixían o seu secretario xeral directamente polos propios militantes, pois foi na agrupación provincial da provincia da Coruña onde establecemos ese sistema para elixir os coordinadores comarcales. Xa sei que non é un cargo tal, pero para nós é moi importante. E en lugar de facelo directamente o secretario xeral, que tiña potestade do estatuto, e negocialo con algún secretario xerais, o que fixemos foi poñer unha urna e que os militantes decidiran. E así se fixo. E os militantes asumen os resultados das urnas, porque seremos un pouco liosos no Partido Socialista, pero demócratas. Señor Camaño, volviendo al tema de los tiempos y del margen que tiene el Partido Socialista para reconstruirse, ¿no? Ese era un poco el mensaje que usted estaba transmitiendo. Aquí, en este mismo plató, yo he escuchado a varios dirigentes socialistas de distintas tendencias decirse preocupados por lo que está sucediendo, ¿no? Incluso hace unos días, al parecer, se ha sabido que hay una encuesta interna en el propio Partido Socialista que daría un resultado muy negativo al Partido Socialista de Galicia, que le situaría por detrás de la formación de Xosé Manuel Beiras. ¿Usted también es de los que está muy preocupado? ¿Esos datos a los que me refiero los conoce? Eu non coñezo os datos con exactitude, sei que se está a falar deles, pero non os tiven a oportunidade de ver. Pero a mí, primeiro, o que me preocupa, e ás veces hai que establecer certas xerarquías, é a situación da política en xeral e a valoración dos partidos políticos en particular. Esa é unha grande preocupación nunha sociedade democrática. E dame moitísimo medo. Teñolle moitísimo medo aos líderes populistas que poden aparecer e aos montis, por decirlo dunha forma gráfica, tamén. Porque creo na democracia e na política democrática. E España non leva tanto tempo. 34 anos non é nada na historia de España para poder estar vivindo situacións moi preocupantes. Dentro deso, esta situación que afecta, eu creo, sobre todo os dous grandes partidos que tiveron opcións de goberno durante tempo, e mesmo que estuveron en gobernos, porque o Bloque estuvo no goberno bipartito en Galicia e tamén está a pagar un certo custe por esa permanencia de gubernamentalidade, é unha situación moi delicada. E en particular agora o Partido Socialista. O Partido Socialista ven encadenando derrotas sucesivas, as cousas como son, sería estúpido negalo, e, polo tanto, temos que volver a reencontrarnos e gañar a confianza da xente. E eu creo que hai que facelo, primeiro, con un discurso de absoluta sinceridade política. Segundo, con un discurso á esquerda, moito máis do que tivo até agora o Partido Socialista. Cando digo un discurso á esquerda, quero decir que neste xogo da socialdemocracia, de intentar conter o Estado, o mercado, ao final sempre nos ganou o mercado. E ese é o drama do laborismo inglés, é o drama da socialdemocracia alemana e do Partido Socialista Español e do portugués. ¿Renuncia usted a la socialdemocracia tal como la planteaba Felipe González? Non renuncio a socialdemocracia, pero creo que hai que empezar a incorporar algunhas liñas de pensamento que son propias deste tempo, como, por exemplo, a que se está mantendo agora mesmo
no Partido Laborista Británico, que están a seguir, onde se plantexan que cousas deben estar fora do mercado. E a mí pareceme moi interesante. Por poñer un exemplo, que todos os que nos están a ver van a entender moi facilmente. Os ríos non están no mercado en España, porque hai lugares onde os ríos son privados no mundo, porque nun bo día decidimos que esas cousas non eran negociables. Non podían estar no xogo do comercio. E o mellor temos que volver a replantexarnos. Os recursos enerxéticos dun país teñen que estar necesariamente en mans do mercado ou deben estar fora e ter un réximen publificado, porque claro, os grandes sectores estratégicos nas democracias europeas siguen estando en mans do público, en Alemania, en Francia. Non hai un proceso de privatización como tivemos aquí, e hai que facelo reflexionando. Para que? Para poñerlle novas portas que nos permitan non vivir as imaxes dun capitalismo que nos leva a asumir con absoluta naturalidade e con todos os respetos a algunhas persoas que darlle patadas a un balón, é verdad que con moito arte permite a unha persoa ganar 14 millóns ou 13 millóns de euros. E iso na nosa sociedade parece a moita xente normal, a min non. Bueno, ese proceso de reflexión del Partido Socialista de Galicia llegará hasta septiembre, hasta el día 7, en caso de que se produzcan esas primarias y se produzca esa elección de secretario general. En caso de que sea necesario, a lo mejor, acercar posturas, componer alianzas, usted, si se presenta Pachi Vázquez, ¿de quién se sentiría más cercano? ¿De Besteiro ou de Pachi? Claro, esta é a dificultade de explicarlle a xente o importante que son as primarias. Non é posible negociar cando votan os militantes. É un insulto a quen ten que decidir con seu voto que alguén pretenda negociar o que só el pode decidir. E ese é o grande cambio do escenario que temos que ter. Cada un ten que ter un proxecto, presentalo ante a militancia, co equipo de persoas que estime oportuno, na miña opinión. Ese é o escenario de primarias. Explicarlo e recibir o voto da militancia. Se eu fora militante socialista nun proceso de primarias, e vira que se están negociando as miñas opcións antes de elexir, sentiría o mesmo que se nunha competencia electoral a Madrid, as Cortes Xerais, o PP e o PSOE, xustamente en plena campaña electoral, chegaran a un acordo. É dicir, isto non é posible nos partidos. Se non hai primarias, ocurren estas cousas. E iso é o que fai o desapego de moitísima xente que considera esa crítica de que o arranxan 2 minutos antes, xusto de que eu puidera votar. E eses son os grandes problemas das estructuras antigas dos partidos políticos. Por iso non é un problema de negociar, é un problema de quen vai liderar proxectos. Ese proxecto usted lo tiene, entonces, ¿por qué no presenta ya su candidatura? Porque primeiro, eu quero saber, en primeiro lugar, se vai haber primarias. Xa aprendín o que é decir quero ir unhas primarias e que non as haxa. Por tanto, un aprende. Primeira consideración, creo que teño dereito a aprendelo. Por lo tanto, primeira, segunda, é que o mellor a min gostame algún dos proxectos que poden estar circulando e encontrome cómodo. Eso era mi pregunta, ¿cuál le gustaba máis? No, temos que darlle tempo a que se escoite. Eu creo que as reglas do xogo comenzan a cambiar un pouco agora, que todos os candidatos terán que ir pensando que a estructura do debate, na miña opinión, a miña visión das cousas, vai cambiar un pouco. E, polo tanto, tamén as mensaxes que hai que transmitir á militancia, e non nos olvidemos, o bo deste proceso é que é para os militantes, pero hai que pensar que se fai tamén para que a ciudadanía pode escoitar novas propostas e poda ir pouco a pouco renovándonos a confianza que no seu día deixounos de dar. Si le parece, abrimos un turno de pregunta a mis compañeros. María, adelante, comienza. Sí, señor Camaño, usted se acaba de congratular muchísimo de que se lleve a cabo, que pueda al final concluirse ese proceso de primarias, diciendo que ya no se podrá solamente crecer en política solamente conspirando. ¿Eso es lo que se vino haciendo hasta ahora? ¿Es una crítica hacia la estructura orgánica actual? Eu penso que é unha crítica á estructura orgánica de todos os partidos políticos. Non só en España, e en outros lugares que non en España. Salvo probablemente no mundo anglosaxón, donde como teñen distritos uninominales, e por tanto a organización non pesa, pero o modelo de partido, digamos, de partido de masas tradicional, ten este problema en todas as democracias europeas. Pasou o mesmo en Italia, pasa o mesmo en Portugal, pasa o mesmo en Francia, por eso tiveron que traer primarias en Portugal, bueno, en Italia e en Francia, e nos quedábamos aí. Por lo tanto, é un problema estructural. O sistema de delegados e de representacións en grados tiña toda a lógica nunha sociedade onde non había nin os medios de comunicación nin as capacidades de mobilidade da población en grandes estructuras políticas que tiñan que tomar decisións decisións programáticas e accións políticas. Pero hoxe estamos a ver incluso que hai partidos, en Italia temos xa algún que só existen na rede.
ou prácticamente, non teñen unha sede ninguna organización, nin tanto nin tampouco. Vayamos dando paso a paso, pero sí é certo que a sociedade nos está a demandar, sobre todo a xente nova, unha forma distinta de facer as cousas, e eu, sinceramente, a comparto. Pero é unha crítica, entonces, extrapolable al propio funcionamiento del Partido Socialista de ámbito nacional, quero dicir... Eu creo que é unha crítica extrapolable a todos os partidos, incluindo tamén o Partido Socialista. Creo que gran parte das cousas que lle pasa as estructuras de partido e o rechazo que ten na cidadanía, tamén no Partido Socialista, é esa idea de ser unha organización enclaustrada, propiedade cecais de demasiados poucos, e non dunha grande maioría. E, polo tanto, inda que podamos discutir en que puntos é eso certo, en que episodio foi certo, non foi certo, é certo, é que a cidadanía ten esa percepción. E eu o que quero é que non se teña esa percepción, por unha razón que todo o mundo vai entender. Na miña opinión, se non hai partidos, non hai democracia. E, polo tanto, quero partidos capaces de transmitir o que pensa a cidadanía aos órganos de decisión, porque a alternativa é o populismo ou o totalitarismo. E a mí preocúpame calqueira das dúas. A riesgo de que mis colegas me regañen, que lo harán en un minuto, solo quiero preguntarle una cosa. ¿Y usted no cree que con esta propuesta menoscaba aún más la autoridad, el escaso liderato de Rubalcaba en el PSOE? Eu penso que non é un problema de que eu menoscabe, non? A situación de Rubalcaba é pública, é coñecida, as enquisas de opinión son tamén coñecidas por todos os que estades aquí, ten unha tarefa ben complicada, dun tránsito, pero é que Galicia ten unha situación que eu estou convencido que o Partido Socialista e o Comité Federal vai entender, que é unha situación moi especial, que iba a ter unhas primarias que non chegou a ter. É certo que era para elixir a candidato e non para elixir o seu secretario xeral, pero é certo que os militantes do Partido Socialista sentíronse, en certo modo, nunha afrenta persoal de non poder expresar directamente o que pensan nunha urna, como fan polo demais en calquer outro proceso democrático. Iso quere dicir que o Partido Socialista é democrático? Non, ten un sistema de democracia representativa, por certo, moito máis avanzado que outros partidos que tamén hai en España, pero, na miña opinión, insuficiente. E temos que poñerlle un remedio. Galicia apostou por facelo con un 90 e tantos % do Comité Nacional Galego, dunha forma que, na miña opinión, non afectaba os estatutos do partido, porque era unha consulta baseada non nunha vinculación xurídica, sino nunha vinculación ética, e en política estamos tamén para facer ética, e eu que sou xurista, ás veces, sobran moitas leixes e o que falta son compromisos éticos profundos. E os podemos facer. E, polo tanto, nos queremos facer ese esforzo e agardo que, superado estas tensións de si era democrático, si era legal ou non era legal, etc., entenda ese compromiso. Eu creo que, dende o momento en que o propio Comité, a Executiva Federal, dixo que ela iba a promovelo, Rubalcaba non perdeu autoridade, ganouna, alo menos ante os militantes do Partido Socialista, que na grande maioría de todos os lugares de España queren precisamente ese cambio nas estruturas da organización para poder canalizar tamén as ideas de outro xeito. Se lo discutiría, pero no me van a dejar. Pablo, adelante. ¿Qué le parece? Bueno, al margen de la situación del partido en La Coruña, que bueno, es consecuencia finalmente de la situación del partido en España, la situación del partido en Galicia no es mucho mejor la del partido en La Coruña, o al menos así lo dijeron los últimos resultados electorales. Existe ahora un discurso más o menos abierto dentro del seno del Partido Socialista de hacer una suerte de huida del zapaterismo, es decir, dar un paso adelante hacia otro lugar que no sea lo que ya algunos empiezan a incluso a poner adjetivos nada positivos, ¿no?, dentro del propio partido. Claro, usted formó parte del gobierno del señor Zapatero. ¿Cuál es su posición actual en el partido, siendo responsable de una provincia bueno, donde la situación es compleja, habiendo formado parte de ese zapaterismo del que parece querer huir el PSOE y sobre todo pues, después de dar un paso adelante que finalmente se vio frustrado por el adelanto electoral? Sí, é ben curioso como se escribe a historia, non? Eu fui un dos ministros do goberno de Zapatero, fui ministro na etapa última do seu goberno e probablemente na máis dura, políticamente falando, porque non era a mellor despois de 7 anos, casi 6, gobernando, pero foi así, e eu creo que fixemos como goberno moitas decisións acertadas e outras, alo menos nesa etapa, xa estou a falar, non de anteriores, que creo que se fixeron moitas cousas ben, sino tamén e outras nada acertadas, pero eu fui un dos poucos ministros que, cando hubo que iniciar un proceso de renovación, firmamos un manifiesto, lembro, mucho PSOE por hacer, no que fomos absolutamente autocríticos ca nosa propia xestión,
e que moitos desos compañeiros que agora dende a Coruña din que non son zapateristas non lo botaron en cara naquel momento. Porque unha cousa é ser zapaterista ou non, e outra cousa é facer xogos folclóricos orgánicos, que é o que se dedican algúns. E claro, cando algúns queremos cambiar as organizacións, ese discurso desfaise. Vin a moitísimos defensores de primarias que agora de verdade querían congreso. Porque unha cousa era o que se decía e outra cousa era o que se facía. Porque levan moitos anos, non é cuestión de idade, metidos na organización e na estructura da organización. E algúns que non levamos tantos anos, ainda que podemos ser máis vellos, pero na estructura dun partido, porque non estiven en política hasta que fun chamado a un goberno, e polo tanto son relativamente neso novo, temos visións distintas e queremos ser coherentes cas nosas visións, e claro, hai resistencias nas organizacións que son inevitables. Polo tanto, eu creo que o goberno de Zapatero fixo cousas ben e cousas que non estiveron ben, e hai que ser autocríticos para non volver a cometer os mesmos erros. Ese manifesto é un claro exemplo de que non teño ningún tipo de compromiso, pero pareceme tamén que renegar do zapaterismo en términos xerais sería tanto como renegar do filipismo. E moitos do que agora renegan do zapaterismo, no seu día tamén renegaron do filipismo cando fora o do Banco de España, os episodios máis dramáticos, non? Eu prefiro ser coherente, eu prefiro decir, creo que houve cousas ben feitas polo goberno de Zapatero, creo que houve outras cousas nas que non acertou e outras que fixemos mal, porque gobernar ten esa responsabilidade. E non volveremos a gobernar durante moito tempo, pero é bo que o novo socialismo sea consciente de que cando se chega a gobernar a 10ª potencia do mundo, non sei se xa estamos aí, 11, dame igual, a un gran país, con 48 millóns de cidadáns, que unha grande responsabilidade. Hai decisións e erros dos que debemos de aprender da historia e da nosa propia experiencia política e debemos de transmitir con sinceridade, porque iso forma parte tamén da importancia dunha organización política. E dicirlle, oye, mirade, cando volvamos a facer unha lei desta naturaleza, hai estes problemas. Cando un está na Unión Europea, temos estas outras dificultades. Cando facemos cesións de soberanía, o que nos ocurre este outro. Entramos nun momento na Unión Europea e temos a política monetaria que temos. E temos que cambiarla, pero sabedes por qué? Por isto, por isto, por isto. E cando fixemos este outro a blanda, nos equivocamos. Estas son as cousas que hai que facer. Fixemos unha reforma da Constitución. De última hora, eu creo que non foi o máis acertado que pudo facer o Partido Socialista, esa reforma da Constitución. Fíxose, o presidente do goberno intentou explicar cal era a situación crítica polo que se tomaba esa decisión. Con todo, saído agora da presión, cando non ten capacidade de análisis das cousas, cree que non foi das millores cousas que pudo facer un goberno socialista, que podía haber feito probablemente calquer goberno. Xa sei que a situación era a que era. E é moi difícil de explicar agora e o tempo, estou seguro que irá explicando algunhas desas claves. Pero probablemente esa reforma da Constitución, da que nos enteramos prácticamente moitos no momento final que se estaba a producir, pois non foi das mellores cousas que se puderon facer. E hai que sabelo. E hai que explicarlo, para que non se volvan a producir procesos de cambio constitucionais en tan curtos prazos, porque a sociedade necesita un debate cando se trata de tocar a norma fundamental. A faga o PSOE ou a faga o Partido Popular. Hai que ter unha visión política da administración dos tempos, nunha sociedade democrática máis atinada. Le pregunto, perdón, muy rápidamente, ¿y una decisión que sí dependió directamente de usted o avaló dentro de su ministerio, como es la entrada de la legalización de la izquierda abertzale hoy presente en las grandes instituciones vascas, la considera entre los aciertos o los errores del gobierno Zapatero? Claro, eso tendríamos que preguntarle ao Tribunal Supremo e ao Tribunal Constitucional. Bueno, nadie Quen escapa. nos legaliza é que nós o recurrimos. Claro, é que iso non se pode decir. O fiscal xeral do Estado e o abogacía do Estado, sendo o ministro de Xestión, recurriu. E o Tribunal Constitucional non nos dou a razón. Perdón, o Tribunal Supremo non la dou e o Tribunal Constitucional non nos la dou a nós. É que é curioso como se escriba a historia ás veces. Efectivamente, hubo un discurso da dereita que, como confundía todo, pretendían haber dito que nós recurríamos sin recurrir, e que o Tribunal Constitucional era un tribunal máis buscado hacia un lado que hacia outro. Pois non, fueron dous sentencias dificilísimas, que sea xurista e se tomase molestia de lelas, e a abogacía do Estado recurriu. Sempre impugnamos a legalidade desas forzas políticas. Polo tanto, outra cousa que non nos deron a razón. Ana, adelante.
O presidente do PSDG, Xosé López Orozco, dixo dende o seu cargo que Pachi Vázquez debería saber cando un mandato está agotado e Xaquín Fernández de Elceaga, dende Novo Socialismo, tamén se pronunció nos mesmos termos. Como Pachi se tomou a súa decisión, aínda que non a comunicou, a súa opinión persoal ao respecto, cal é? Pois creo que a fixe pública tamén. Eu dixen que se se quere manter neutralidade nun proceso tan complicado como podía ser este, e eu recoñezo como secretario xeral, fui quen de ir a Madrid e plantexar e defender as primarias. Pero eu creo que precisamente nesa batalla eu dixen públicamente o conveniente, e por suposto non lle vou a decir o que ten que facer a Pachi Vázquez, pero o conveniente en xeral para a percepción que a cidadanía pode ter dos procesos é que tamén non se volverá a presentar, pero é un dereito que ten, como todos os militantes do Partido Socialista, e por suposto ele é quen ten que tomar esa decisión. Pero sí que sería como máis redondo, ¿no?, por así decir, o proceso, si tivésemos ademais ese factor... O non se hubiese producido todo esto, ¿no?, si Pachi Vázquez en el momento de la derrota electoral hubiese echado un pé atrás, ¿no? Sí, pero eu penso que nese momento tamén, por eso, o de aprender dos propios erros, tiñan moitos militantes a imaxe do que pasou ca sucesión de Emilio Pérez Touriño cando se perdeu. E, polo tanto, había que elixir entre unha situación non controlada, por así decir, de sucesión, ou arriscar, con todo o que iso pode supoñer, a un proceso evolutivo nese proceso, digamos, de reordenación do partido en Galicia. Eu, dende logo, creo que era moito máis responsable facer un proceso de transición no que ao final, que é o que imos a conseguir, eso agardo, falen os militantes do partido. Tardaríamos máis do debido, probablemente, pero creo que vale a pena se é que chegamos á conclusión de que finalmente os militantes socialistas pódense pronunciar. E, polo tanto, coñecer un proxecto e avalar un secretario e unha secretaria xeral para os próximos 4 anos, ca forza que só lle pode dar nun partido político autoritas que lle dá a militancia. Porque un pode ser moi listo, pode ter moi bo discurso político, pode ser incluso moi hábil políticamente controlar a moitos varóns dunha organización, pero autoritas de verdade xa dá o que teñas o respaldo da maioría de quienes están políticamente comprometidos nese proxecto e con un partido. Está mencionando sin hacerlo al señor Vázquez, ¿no? Disculpe. ¿Cómo? Está mencionando sin hacerlo al señor Vázquez cuando se refiere a alguien que controla las fuerzas internas del partido. No, porque esta é unha dinámica bastante estructural en calquer partido, ¿no? Sempre falamos de que hai varones provinciales, de que hai varones na organización, non necesariamente, non estaba pensando nele, certo. Ana, sí. E temen que en futuras convocatorias electorais AGE siga acaparando espazo que era de seu do BNG e do PSOE? Eu creo que no que temos que pensar non é no que fagan os demais, senón que imos facernos. E eu creo que o Partido Socialista de Galicia ten que facer unha reflexión profunda sobre que quere para Galicia, en primeiro lugar, sobredimensionando a súa capacidade de acción política. Eu estes días estou vendo como se está a falar de municipalismo, de cambiar os sistemas electorales, en fin, de moitísimas propostas que están riba da mesa. Pero a min a proposta que máis me preocupa é que podo facer cos 300.000 parados que teño en Galicia, que as persoas que están en situación de exclusión, cunha comunidade autónoma onde o 40 e poucos % dos seus cidadáns teñen que manter xa o 60% prácticamente da poboación, porque é moi bella, e porque os novos non teñen traballo. E esa poboación ten 3 millóns. Galicia, toda ela, é un barrio dunha grande cidade. É verdade que moi espallada nun territorio, con moitísimas ventaxas, pero esa é a dimensión no que temos que traballar. E eu creo que se o socialismo galego ofrece un plan de futuro para eses 3 millóns de persoas, non para a eternidade, non para arreglar o mundo, sino para arranxar Galicia, para decir que facemos coas costas galegas, que facemos cos bosques en Galicia. Podemos seguir tendo parados e xente que se ten que marchar e o monte abandonado como está, que podíamos triplicar a produción de madeira se tivésemos un proceso de racionalización e a ter algo mellor. Que podemos facer cas nosas producións enerxéticas? Vamos a seguir igual? Vamos a seguir pagando e as nosas empresas grandes pechando por ter que soportar dentro da tarifa eléctrica os costes de traslado e de transporte de enerxía, cando gran parte dela producimos nós mesmos? E que unha empresa como Alcoa teña que pagar o mesmo pola corriente que consume do embalse do lado cunha empresa que está en Sevilla? Esas cousas son das que creo que temos sinceramente que falar en Galicia. De ver cal é a nosa arquitectura sociolóxica e económica e ver como arranxamos esa realidade. Ter un plan, de verdade.
Perdóname, non ter grandes palabras, nin grandes discursos, nin decir que Europa é mala e acordarnos de Merkel. Teñamos un plan pensado para Galicia, que hai moi boa xente para facelo, para traballar, e despois vayamos con ele a España, goberne con goberna, a decirlle, mire, nós temos isto, creemos que isto é bo, nos dirán algunhas cousas que sí, noutras que non, e no mismo con Europa, pero iremos con algo, para gañarnos o futuro dentro de 10 ou 15 anos e non estar na situación. Pero a resposta ten pouco que ver ca pregunta, A pregunta si era, perdóname, fume. Si hai un certo temor a que Ague siga acaparando o espazo electoral que No, eu creo que se facemos isto do que están a falar, non me dá medo. No se hizo eso en el último pleno, ¿eh? No se hizo, efectivamente. Quiero decir, la imagen que se transmite a la ciudadanía no es esta que usted nos está contando aquí en este momento. La imagen es la de que Beiras es el que impone los tiempos en el Parlamento, en ese sitio donde también usted tiene un escaño y donde se deben tratar esos temas de los que ha hablado, ¿no? De la productividad, del paro, de los montes, etcétera. Sin embargo, lo que ha quedado, no solamente en los medios, sino que en el ciudadano lo que ha quedado es el manotazo encima de la mesa, ¿no? Claro, y frente a eso, yo creo que ningún partido pode competir. Eu non vou a pegar un puñetazo encima dunha mesa nunca. Por lo tanto, eu non pretendo esa competencia. Pero E estou convencido. Su partido lo ha avalado eso. Non o ha avalado. Non o ha avalado. Como tampouco se avala cada vez que o presidente da Xunta, en lugar de ser respetuoso cos representantes dos cidadáns de Galicia que forman parte de partidos da oposición, suba ali e non se somete a un control. Sinceramente, pretende sistemáticamente entrar en confrontación. E eu levo tempo no Parlamento Español, levei un tempo. Como presidente da Comisión de Xustiza da Unión Europea, comparecín varias veces no Parlamento Europeo. E nunca vin ningunha comparecencia de tipo institucional como as que fai o presidente actual da Xunta, tan provocadora e difícil de soportar. E eu son pacífico. Pero hai veces que teño que coller o iPad e centrarme en algo por non levantarme e contestarlle eu persoalmente as cousas que di fora do seu lugar o presidente de todos os galegos. E non o fago por respeto aos galegos, a todos os homes e mulleres deste país. Non se pode institucionalmente decir as cousas que se din cando un é presidente de Galicia. Nin menos facelo porque eu teño unha maioría absoluta no Parlamento e non teño por que darme o luxo de responder a ninguén. Na democracia vostede responde. Nos gustará máis o que nos diga ou menos, pero non agrede a quen está sentado representando tamén a milleiros de galegos e de galegas que depositaron neses representantes a súa confianza. Por lo tanto, hai que ver as dúas caras, porque isto se retroalimenta. E eu non quero que se retroalimente ninguna destas cousas. Todo o contrario. E en canto ao proxecto, eu estaba falando de proxecto de partido, non de un proxecto de programa parlamentario, por clarificalo. Falo de que así, si eso ten o Partido Socialista, seguro que remontamos, recuperamos a confianza e estaremos por riba de outras formacións políticas. Pero temos que facelo por nós mesmos. Non estar preocupados polos demais, sino preocuparnos por nós e facer as cousas ben. A iso me refería. Virgen. Sí, eu xa teño dito nesta tertulia que no Partido Socialista as unanimidades, os acordos fanse contra alguén e non a favor de. Bueno, unha teoría non contrastada, pero bastante experiencia me demostra que é así, non? Me preocupa, bueno, que vostede ten un proxecto ou ao menos é o que nos vai contando aquí, a máis de que se presente ou non, que eso xa non lo contará, chegado o seu momento, pero non teme que sobre o seu proxecto, que é unha renovación polo que di e acabar cas conspiracións, como dixo vostede, pode ser unha unanimidade en contra de alguén que quere cambiar as estruturas e a cultura de facer política no PSDG. E despois unha segunda pregunta é que tamén parece que a nivel nacional Pachi López e Griñán xa saliron en contra deste proceso de primarias. A Pachi parece que o tema das primarias dice como coño vamos a ir a primarias, con perdón, con 6 millóns de parados, pero tampouco o Partido Socialista está presentando ninguna alternativa para acabar co paro, e Griñán dixo que se fará o que diga o comité, que lle faltou como na película de Cuerda, dice, e el comité somos nosotros. ¿No? Parece que tamén están defendendo ao actual secretario xeral, que parece que todas as enquisas dicen que non só hai divorcio entre a ciudadanía e os
E os políticos, no caso de Alfredo Pérez Rubalcaba, creo que é o seguinte a divorcio, xa sobarda un pouquiño, non? Comezando polo primeiro, si pode haber unha conspiración contra a xente que quere remar, eu penso que non. Non digo conspiración, digo unanimidade en contra. Unanimidades, en fin, eu creo que o que decida o partido, si algo tengo que saber nesta vida, e si eres un demócrata convencido, é que as organizacións deciden, que as persoas deciden, que hai intereses, e é evidente, pero tamén na propia sociedade. Claro que vivir en sociedade é vivir nun marco de conflicto de intereses permanentes que se van resolvendo. E, polo tanto, tampouco quero ver teorías da conspiración onde non os hai. É dicir, creo que o modelo de organización política que ten o PSOE, que ten o Partido Popular e que teñen outros partidos en España non é o máis adecuado para a situación da democracia que require calquer país do século XXI, e creo que os cidadáns van por ese camiño. Por lo tanto, se poden dar acordos ou non acordos, ten unha gran ventaxa que decidan os militantes, que deciden eles. Esa é a grande cousa que ten isto, deciden eles. Un ganará, outro perderá, e dende logo, o día seguinte, pase o que pase, eu estarei co meu secretario, ca miña secretaria xeral, porque é o que quere a maioría da militancia do meu partido, e eu son leal cunha organización. En canto ás palabras do presidente do partido, de Pepe Griñán, eu creo que hai que entendelas no senso de primaria sí, pero vamos a establecer orden, é dicir, que non se me levanten as federacións pedíndome máis cousas, e polo tanto a min pareceume por iso ben, e era un momento difícil de reflexión, non nada fácil, cando o noso secretario xeral Pachi Vázquez propongo o aprazamento e de tal, porque hubo discursos de algunhas persoas que dicían, e por que lle teño que creer? En fin, eu prefería creer neso porque tiña a convicción, tampouco a seguridade, pero sí a convicción de que Galicia vai ter ese proceso de primarias, e prefiero apostar por eso, inda que despois o mellor ocurra outra cousa, nunca se pode decir, non? Pero en principio creo que vou ese cambio, e ese a importancia que ten todo isto. E a mensaxe de Pepe Griñán eu entendín sempre nesa aptitude, non? De decir, bueno, primaria sí, pero hai que facelo, non tanto polo debate sean xurídicos ou non, sino porque o feito de que se faga eso, inda que sexa como unha consulta non vinculante en Galicia, e eu entendino porque o falei con el, e explicoume, tiña razón, ten trascendencia política para todo o partido, con independencia dos aspectos xurídicos ou non, e é certo. E, polo tanto, a min pareceme razonable que, sen ter que entrar agora en problemas de legalidade, o Comité Federal do Partido tome esa decisión. E tome a que tome, tamén o digo agora, eu acatarei. Gustaráme que sexan primarias, creo que será, pero se di o contrario, tamén, e seguirei loitando como un militante máis, dentro dos órganos do meu partido, disciplinadamente, porque ese cambio se produza, porque creo nel, pero non o quero impoñer, que é unha cuestión ben distinta, as organizacións teñen os seus ritmos e o seu tempo. Eu creo que é o tempo, creo que é o momento de ir dando esos cambios, pero, por suposto, van a ser leal ao Partido Socialista de Galicia e ao PSOE. ¿Y seguirá en ese caso siendo secretario general de los socialistas en Coruña? É que, vamos a ver, eu son nombrado por 4 anos como secretario xeral dos socialistas da Coruña. Se hai un novo secretario ou secretaria xeral, pois supoño que nos convocará os secretarios, nos explicará tamén como ve a organización, que necesidades ten, e nos lo contará. Tendremos que agardar a que eso ocurra, se produce ese escenario, e novamente, eu teño un compromiso como socialista co meu partido, e tamén ca súa organización. E se o novo secretario ou secretaria xeral considera que hai que facer algún outro tipo de cambios estruturales porque está no seu proxecto, porque tal, por suposto. Sí, Estaría señor a súa disposición. Sí, concluya o no este proceso en unas primarias. ¿Usted no cree que acabará el proceso en algo desintegrador del propio PSDG, teniendo en cuenta que va a dejar por el camino a muchas personas que han hecho críticas relevantes con respecto al proceso de lucha más bien interna, más que, digamos, a estar en estos momentos a hacer política de país, que es lo que requiere? Y, por ejemplo, lo que acaba de decir el señor Touriño hace 2 días, ¿no? Eu penso que as organizacións, cando están en fase, primeiro, cando sufres derrotas electorales seguidas, os partidos encaixan eses efectos sobre o ánimo da súa militancia e sobre a súa capacidade. Perde escenarios de poder, perde recursos, etc. etc. É evidente, calquer partido político no país que sexa, ocurrelle eso. Pero, ademais, se non ve salida, o proceso é máis complexo. Por lo tanto, eu agardo que as primarias sexa justamente un proceso de dar salida,
de buscar outra forma de arranxar problemas internos que ten a organización, que creo que a teñen todas. Algúns xa teñen sistemas de primarias incorporados, e eu creo que pouco a pouco, como está pasando en outros países de Europa, este vai ser o criterio máis general. Que ocorre? Que ás veces é moi difícil convencer, digamos, as dinámicas das organizacións para que den ese paso, e alguén ten que traballar porque eso se crea que é así. E é un debate ben interesante, porque unha cousa é primarias para os candidatos e outra cousa é primarias para un secretario xeral. E é un debate que non é fácil. Que pasa cando temos un secretario xeral por primarias e un candidato tamén por primarias? Como se fan os modelos de codecisión ou de toma de decisións? Non é un debate gratuito, é un debate complexo. E, polo tanto, hai moitos argumentos en pro e en contra. Eu estou a favor, intento explicar as michas razóns, pero entendo perfectamente que pode haber xente que diga, home, que iso mellor é darlle demasiado poder a un secretario xeral e quitarlle a unha estructura máis compartida de codecisión dentro dunha organización. E, efectivamente, son riscos que hai que sopesar todos eles nunha balanza, pero na situación na que se encontra a política española hoxe, en xeral, en Galicia e fora de Galicia. A demanda da cidadanía española, e non quero ir aos movimentos cidadáns, que os estamos vendo cada día. O que está ocorrendo en Portugal, o que está ocorrendo en Italia, o que está a pasar en Europa, nos países do noso entorno máis inmediatos, eu creo que esa é a mellor solución de contexto. Dou bons resultados en Francia, dou con todos os seus problemas e tal, en Italia serviu de válvula de escape, e eu agardo que sirva de válvula de escape non para salvar o PSOE, sino para salvar a política, que é algo moitísimo máis importante. ¿Cree que a los ciudadanos de verdad le preocupan en estos momentos cómo acabará el proceso del PSDG? ¿Realmente usted cree que le importa? Eu creo que non, pero sí lle quero decir a todos esos cidadáns que sepan que se non hai partidos máis transparentes, que se non hai partidos máis participativos, as súas demandas non poderán ser atendidas como eles queren. É dicir, seguirán criticando a democracia porque non funciona. E seguirán dicindo que as decisións as toman uns partidos que además se financian con recursos públicos que non sabemos onde os gastan, que teñen dobles contabilidades, que fan non sei que, e eu non quero que teñan esa valoración peyorativa da política, porque os que creemos na democracia e na liberdade sabemos que necesitamos, e na tolerancia, nunha sociedade da política como forma de entendernos. E cada vez que atacamos todos a política, e estes son malos tempos para ela, no fondo nos estamos facendo un enorme dano como sociedade. Ana tenía una pregunta más, por favor. Ana. Volvendo un momento ás comparecencias parlamentarias que decía de Alberto Núñez Feijóo, algúns dirixentes socialistas, comentou el e outros o dixeron públicamente, lle pediron perdón pola forma de facer oposición no caso das famosas fotografías. Cal é a súa consideración? Eu non me sinto obligado a pedir perdón. O Grupo Parlamentario Socialista, a través de seu portavoz e do presidente do mismo, que era Pachi Vázquez, pediulle unha información ao presidente da Xunta. E o pediu para que nos contase a todos os galegos que é o que pasaba con esas fotografías. E eu de todo ese debate creo que hai unha pregunta que sigue no aire e que é a que a mí me gustaría políticamente que me contestase. E é ben fácil de contestar, se é que quere. Por qué? O señor Núñez Feijóo, cando tivo esas mismas fotos ou supo delas, presentou a súa dimisión ao presidente Fraga e con esas mismas fotos non o fai ante Galicia. Me podrá explicar por qué? E eu podo entendelo, pero estou agardando esa explicación. Por que é máis leal a un partido e a un goberno que a todos os galegos? Porque as fotos son as mesmas, según el mesmo dixo. Pero, perdón, ¿usted entiende que se equivocó cuando presentó la dimisión ante Fraga o entiende que se está equivocando ahora? Pues que nos diga, no, que é moi fácil, eu non vou a contestar por él. Me diga, o día que presentén a dimisión ante Fraga, cometei un erro. Non debía de haberlo feito, perfecto, eu podo entender, pero estou agardando a que non lo diga. Esa é a pregunta de verdade. Dende logo non creo que iso imputa a nadie en ningún proceso penal, cada un pode sacar as conclusións que queira. Un parlamento non é un tribunal de xustiza. Por lo tanto, hasta aí podemos chegar. Eu non teño que sospeitar en absoluto de tal. Eu sei que hai unhas fotos, sei que el mesmo recoñece que cando tivo coñecemento desas fotos presentou a dimisión, que me diga agora por que considera que non o debe facer, porque antes sí e agora non. A mí pareceme que esa é unha resposta que me gustaría saber. Hai outras máis, según nos vai dando explicacións, todo se vai liando un pouco máis. E esta é outra cousa que me empeza a preocupar un pouco. Por que se lía? Non? Se non ten nada, nin é tan relevante, nin é tan importante, por que cando di que non o coñecía nos anos 83, despois ven un xuiz e di que sí?
Despois o xuiz di que lle pediu os policías que o fixera. Despois ven o ministro de Interior e nega o que di o xuiz. Por lo tanto, se o xuiz non di a verdade, entonces por que teño que creer a Feijóo cando di que di o xuiz? É dicir, está liando. E isto é moito máis fácil cando un non ten nada que ocultar, que decir a verdade, ser sincero e contala, e non imputarlle todo á oposición. E menos con unha forma, na miña opinión, como lle contestou outro día a unha diputada de Haga, neste caso, vostede non merece que lle responda. Vostede ten obligacións como presidente de Galicia ante os representantes dos cidadáns de Galicia. Vostede lle responde a unha pregunta, lle gustará máis ou menos, pero lle responde. Señor Camaño, ha sido un placer tenerle aquí con nosotros. Seguro que le llamamos para que venga a explicarnos esa decisión después del 21 de julio del Comité Federal. Esperemos que sea lo que todo el Partido Socialista quiere y lo que el Partido Socialista necesita, evidentemente. Muchísimas gracias por su comparecer aquí ante nosotros. Pues moitísimas gracias a todos, a todas, e o placer foi meu. Estaría encantado de vir cantas veces faga pues muy bien. E poder manter así unha conversa. Le invitaremos seguro. Gracias. Muy buenas noches. Buenas noites. Hacemos una pequeña pausa de un par de minutos y volvemos con el resto de la actualidad de la jornada. Hasta ahora.